Hola, amigos y amigas, has andado mucho. Aquí estamos, de nuevo, con una nueva aventura y en este espacio tan singular de Galicia. Teño as miñas costas, o espacio abacial de San Martiño de Barcia de Mera. Concretamente, as miñas costas teño a Reitoral de Barcia de Mera, un dos encantos ou lugares arquitectónicos máis encantadores e máis traballados de toda Galicia, del barroco en Galicia. Aquí vamos a pernoctar o sábado, facer algunha excursión polos arredores, nos adentraremos, como ano pasado, no Val do Río Alén, tamén un lugar medioambientalmente, unha xoia medioambientalmente falando, de toda a provincia de Pontevedra, que aquí se gardan moitos tesouros nos arredores de Covelo, Mondariz, como xa poideches comprobar en moitas das nosas saídas. Pero especialmente esta xoia, a de Barcia de Mera, con moitas lendas, con moita historia, con unha entrada con adornos que suxiren a civilización azteca, con unha cheminea que podedes ver, esta cheminea que está perfectamente labrada, parece evócanos a outras civilizacións como a nepalí ou a hindú, unha verdadeira maravilla, un conxunto arquitectónico que ca igrexa, o espacio abacial e o cemiterio forman unha das dos grandes espacios arquitectónicos do barroco en toda Galicia. Agardamos por vos, porque imos acampar aquí dentro, gracias ao seu párroco, don Rafael, que nos lo presta para que pasemos aquí, no Val do Alén, unha noite como a ninguna, e un día de domingo de excursión polo Val do Río Alén, pescudando os seus tesouros. Vinde con nós, que a senda do Moucho, aquí, a Reitoral de Barcia de Mera. Agardamos por vos.